Sí. A historia de Galicia é un senfín de casos tristes, como son polo xeral as historias dos países derrotados. Non tivemos un imperio, nin vencemos en batallas, nin dominio amoreamos sobre extensos territorios que nos fosen devedores por encargo ou compromiso, beneficios ou favor. Fomos presos e soldados, prostitutas e criadas, soñadores e artistas. Espallamos polo mundo o sentimento da saudade e axudamos a facer a ponte de Brooklyn e a revolta en Patagonia, e a cortar a cana en Cuba e a botar o demo, finalmente, de Berlín. Mais guardamos un idioma, unha flor que non marchou e que aínda nos reúne, unha chave que abre as portas no misterio do mundo, unha porta que dá para un xardín a miúdo en alamedas, un xardín en que florecen os magnolios, moi comuns no mobiliario palaciano, e as grandes flores secas, como a cala Zantedeschia aethiopica, con forma de corneta que garda no interior a mazaroca, unhas veces laranxa e outras veces amarela, e as hortensias, enigmático compendio do fracaso, importadas desde a China por Philibert Commerson, naturalista francés namorado dunha hortense delicada flor. E as bugambilias, abeiradas ás casas ou pingando polos muros, espiñentas e abusivas, sempre verdes ou caducifolias, derrubando na paisaxe o seu solpor de ruína, establecendo a lei escura, a norma do confuso, a regra do sombrío. A lingua de Galicia é unha torre sen caer, un castelo que se ergue por enriba dos lustros e das décadas e que garda no interior o estoxo azul desta nosa facenda, o que herdamos e o que temos, o que foi amoreándose no tempo ou ficou aquí prendido no devalo das palabras e dos feitos, dos soños e das cousas. A historia sempre foi un senfín de casos vellos, non importa de que patria, de que imperio ou de que mundo. A lingua de Galicia, por agora, é unha presenza, unha páxina que está por escribir, unha liña de futuro. Avante, Maré.